Tras pechar o prazo de presentación de traballos na Mostra das Curtas Vila de Noia, este ano son 1200 os traballos recibidos. A Mostra de Curtas de Noia segue medrando con 1200 traballos presentados este ano. Máis de 1000 son os traballos presentados á sección de ficción, máis de 300 na sección de animación e máis de 50 na sección curto Coruña, o que fai indicar o gran interese que levanta o audiovisual na provincia dende a India, Hong Kong, Taiwán, Australia, Canadá, Exito, Estados Unidos, Brasil, Rusia, México ou Corea do Sur, e ata un total de 42 países competirán por facerse coa estatuilla da mostra de curtas Vila de Noia, que servirá como pasaporte para os próximos premios Goya, xa que este ano é festival colaborador. As curtametrases seleccionadas anunciaránse o 9 de outubro e serán proxectadas durante a semana do festival, que terá lugar do 1 ao 11 de novembro. Dende a organización da mostra dan as grazas a todos os participantes por compartir o seu talento con eles e facer o festival un pouco máis grande en cada edición.